é auga. A mesma que enche os mares e forma as nubes. Nesta forma chamase auga seca. Pequenas gotas rodeadas de sílice. Na química, como na vida, as cousas non sempre son o que parecen. Paulo Duarte, 24 anos. Traballaba como xudente de operativa logística de Galdón. Traballaba para os Galdón. Que pasa? Coñecedelos. Fillo dun bo amigo meu. Que está a pasar? Deixenos facer as nosas preguntas, Teresa. Paulo tiña armas na casa. ¡Alto! ¡Policía! Amigo Mauro. Pasas alguma coisa naquela empresa? Poderia afectar-lhe os nossos filhos. Não lhe vai afectar a ninguém. Estava a descobrir coisas dele que não sabia. É que preferia não ter sabido nunca. A polícia está aqui. Por que não começa por contar-nos a verdade? Que verdade?